Unión e Banqueiro xogan a domicilio nesta nova xornada da primeira futgal. Desprázanse a Arcade e Marcón na procura de puntuar, mesmo obxectivo que agarda conseguir o Valiño contra o Estrada e a Esteirana no seu duelo co Muxía. Esta quinta xornada pode traer grandes noticias para os equipos da comarca que están a disputar a primeira futgal. O Unión pode rematar a fin de semana en postos de promoción, zona á que quere chegarse tamén o Banqueiro. O Valiño ansía estrear o seu casilleiro para abandonar o último posto do grupo 5, mentres que a Esteirana precisa puntuar para sair do descenso no grupo 2. O Unión xoga a domicilio e visita o Arcade, noveno clasificado do grupo 5. Os vermellos, cuartos, rozan os postos que dan acceso a xogar a promoción de ascenso e aspiran a pechar a xornada neles. Suman agora mesmo 10 puntos de 12 posibles e encadean 2 triunfos seguidos, o último ante o Marcón nun encontro moi traballado. O seu rival desta fin de semana, o Arcade, ven de empatar a ceros co Cordeiro. Este domingo, a partir das 5:15 da tarde, Arcade e Unión veránse as caras sobre o verde do Salgueirón. O Abanqueiro, quinto con 7 puntos no seu haber, busca volver a gañar despois dunha derrota e dun empate ante o Atlético Cuntis. Os boirenses arrancaron ben a temporada con 2 triunfos seguidos e nesta quinta xornada queren volver a sumar de 3. En fronte estará nesta ocasión o Marcón Atlético, 14º, que chega despois de caer por 3-0 na súa visita ao Municipal de Vilas. Agora os pontevedreses actuarán de locais, factor que o Abanqueiro quere bater a base de bo fútbol e goles. O Carrasco acollerá este duelo que comezará ás 6 da tarde do domingo. E o Valiño recibe a visita do Sporting Estrada cun obxectivo claro, estrear o seu casilleiro de puntos e saír do máis abaixo da clasificación. Os de Cabo de Cruz non saben aínda o que gañar, nin puntuar, e queren romper esta mala xeira nesta xornada. Para iso deberán bater os estradenses, que son 11º, ou contar con 4 puntos, aínda que chegan este duelo despois de caer pola mínima co Flavia. O Valiño contará cos ánimos dos seus afeccionados, xa que o campo de Valiño será o escenario no que se desenvolva este encontro ante o Sporting Estrada, previsto para o domingo ás 5:30 da tarde. No grupo 2, a Esteirana regresa ao Sosolís Vara para intentar conseguir o seu primeiro triunfo do curso. Os muradáns son agora mesmo penúltimos, logo de perder na última xornada por 4-3 na casa do líder e de encadear 3 derrotas seguidas. Agora recibe o Muxía, un 10º que empatou a ceros co Camariñas. O domingo ás 5:30 da tarde mediránse sobre o verde do Sosolís Vara, encontro no que os locais loitarán por deixar os 3 puntos en Esteiro.